O Bloque Nacionalista Galego demandamos transparencia ao Goberno municipal na tramitación do novo convenio anunciado para a cesión de uso do Estadio Municipal de Balaídos ao Real Club Celta. Creemos, en primeiro lugar, que o Goberno de Abel Caballero ten que explicar as razóns de abordar agora un novo convenio cando o vixente inda conclúe a súa duración no ano 2034 e tamén debe xustificarse cal é o interese público que xustifica ir a un convenio a 50 anos cunha duración sen precedentes en convenios municipais. Por outra parte, temos que expresar as nosas reservas, a nosa preocupación diante do risco de que o novo acordo supoña a privatización total na práctica dunha instalación municipal en cuxa reforma, cando conclúan as obras da bancada de Gol, se terán investido por volta de 60 millóns de euros de diñeiro público, na súa maioría recursos do Concello de Vigo. Balaídos non pode ser só público a efectos de gasto. En ese sentido, entendemos que o Celta ten que seguir a asumir a súa corresponsabilidade no sostemento económico dunha instalación da que é o seu principal e case único usuario. Compre, por tanto, claridade a respecto de como se van repartir as cargas e os custes. E é necesario tamén aclarar se o Celta vai dispoñer de maneira exclusiva do uso das instalacións do estadio tamén para actividades de carácter non deportivo, como pode ser a organización de eventos ou de concertos, e a cambio de que a cidade lle vai ceder esa explotación. Por último, en opinión do BNG, é imprescindível que este novo convenio estea condicionado a que o Celta manteña a súa ligazón como clube da nosa cidade, recollendo cláusulas que prevean a revisión ou mesmo a posíbel resolución deste convenio en caso de que se producise a venda do clube ou a entrada maioritaria de capital estranxeiro no seu accionariado, co obxectivo que sabemos compartido por todas as viguesas e de todos os vigueses de que Balaídos continúa a ser a grande casa celeste do Celta de Vigo.